En 2022, a Deputación de Ourense celebrará o seu bicentenario. Creemos que hai que poñer de relevo a existencia dun goberno como este, un goberno constitucional que no ano 78, a Constitución do 78, que fixo foi corroborar a importancia da súa existencia, un goberno que precedeu a outros que hoxendía na configuración actual do Estado autonómico son as comunidades autónomas, en moitos casos impulsando a constitución desas comunidades autónomas con un protagonismo de seu que ninguén pode negar e que sigue neste intre a mostrar a súa afouteza. Este logo estará moi presente durante todo o ano. As actividades programadas para celebrar o bicentenario da institución provincial foron deseñadas desde unha perspectiva histórica, técnica e tamén xurídica. Moito rigor, moita historia, pensar en facer un bicentenario absolutamente participativo, que sea tamén o bicentenario da veciñanza, para poñer en valor o papel dos gobernos provinciais. Poñendo en valor o seu papel, estamos poñendo tamén en valor o papel dos concellos, en xeral da administración local, dos entes locais, nunha España autonómica como esta, na que, sen dúbida, temos, reclamamos o protagonismo dos gobernos provinciais que teñen encomendada ao Goberno e a Administración Autónoma das Provincias, que é así o que dice ni máis ni menos o texto constitucional. O obxectivo é pôr en valor a historia da Deputación. A idea central é que xirase todo isto en torno a unha exposición conmemorativa a celebrar, a instalar no Marcos Valcárcel, que entendo que é o espazo fundamental para facelo, onde tentaremos de ser capaces de trasladar á cidadanía como funcionarios públicos que somos pois a historia da Deputación de Ourense, desde os primeiros documentos que crean alá pola Constitución de Cádiz as deputacións e os primeiros decretos da división provincial onde Ourense aparece como tal provincia e que dá pé a que logo aparezca a súa Deputación provincial.